Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela. Bueno, semana grande para o deporte burelés. O Pescado Rubén masculino fíxose co primeiro título da Copa Galicia despois de derrotar na final do torneo disputado en Ferrol ao Santiago Futsal. Ademais, o xuvenil A, La Lanxa, revalidou a súa corona na división de honra xuvenil, tras bater ao Noia en Vista Alegre. E ainda temos máis cousas positivas que contar. A Sociedade Deportiva Burela é novo equipo da primeira autonómica despois de facer valer na última xornada de Liga a súa renda para proclamarse ademais campeón do seu grupo de segunda autonómica. Como dicimos, ascenso da S de Burela. E tamén soubemos esta semana que unha burelesa, Marga Moreiras, xogadora de baloncesto, ascendeu tamén co Ensino, co Durán Maquinaria Ensino, a máxima categoría do básquet español, a primeira división. Falaremos de todas esas cousas, tamén falaremos da única mala nova da semana, que foi o tropezo do Pescado Rubén feminino en Roldán, que o afasta da loita polo título de Liga nesa primeira división feminina, aínda que as xogadoras de Julio Delgado máis Lucas van tratar de seguir seguro na pelexa e non baixar os brazos nesas 4 xornadas que quedan hasta o remate da competición. Como sempre, saúdo por Ramón González, está Matías Nicieza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil grabando este programa para que o poidades ver tamén en YouTube, na canal de YouTube do Pescado Rubén. E hoxe, como sempre, contamos con convidados de excepción. Temos con nós a Renato. Boa tarde, Renato. Boas tardes. Temos a dous xogadores, dous representantes desa Sociedade Deportiva Burela que logrou o ascenso. Boa tarde, Jairo. Hola. E boa tarde, Marcos. Jairo, rima un poquinho o micro que te escoitamos mellor. Imos empezar o programa de hoxe pola actualidade do masculino. Temos que falar de varias cousas, porque sabedes que non houve programa o luns precisamente por esa disputa da Copa Galicia, así que imos falar da Copa Galicia e tamén da Liga. Xa sabe o Pescado Rubén Burela, ese rival ao que se vai enfrontar a partir do 12 de maio no playoff polo ascenso. Vai se medir ao Betis. O Betis acabou séptimo na competición ligueira. Os bureleses acabaron cuartos despois de derrotar ao Noia por 3-5 e terán ao seu favor nas dúas eliminatorias que deben disputar se queren conseguir o ascenso, van ter a favor o factor cancha. Renato, primeiro enhoraboa por ese título de Copa. Gracias. Pero como dicía antes, imos falar da Liga. 3-5 en Noia, un partido que dáballe importancia ao equipo precisamente por eso, non polo factor cancha, e soubastes sacalo adiante. Como foi ese partido? Foi un partido bastante difícil, a pesar do resultado. Sempre nos países cousas difíciles, aunque eles xa non se xogaban nada, pero saliron a dalo todo, nosotros tamén. Conseguimos esa victoria que nos dá o factor cancha. Que importancia lle das ao factor cancha? Crees que pode ser decisivo nas eliminatorias? Eu penso que sí, xogar na casa sempre é un plus, que a xente de aquí, que a afición, é mellor que xogar fora. Además, outra nota positiva do partido, debutou outro juvenil, de Adilson, que sigue a canteira nutrindo ao primer equipo, non? Sí, como o entrenador que temos agora, van subindo diferentes chavales e están aí peleando para conseguir minutos, e se o entrenador o ve necesario, entran á pista a xogar. Toca ao Betis, un rival que conocedes ben. Foi un 3-3 creo en Sevilla, 1-2 en Vista Alegre hai pouquiñas semanas. Ademais, coa circunstancia de que conocedes a moitos dos xogadores, conocedes a Chano, a Belver, ex compañeros vosos, un ex entrenador da casa tamén como a Daniel Ibáñez. Vai marcar un poquinho a eliminatoria ese feito de que vos conocedes moito? Non creo que marque nada. Na pista non hai amigos, e nosotros vamos a ir a por todas e esperemos que nos salga ben. Que características ten o Betis? Que lle ves?
un poquinho donde ves que ten os puntos fortes, os puntos máis débiles, cales poden ser? Pois puntos fortes será a estrategia que teño bastante traballada, e puntos débiles, pois o mellor así cando se volve o partido un pouco alocado, que non saben como actuar. Falaba Juan Moxe de que son tamén moi fortes na casa, non? Especialmente na casa, falaba en prensa. Sí, ali xogan moito mellor que fora da casa, nosotros xogamos mellor fora, é verdade, pero é o plus que ten xogar na casa, que con máis confianza que a túa xente, pois xogas moito mellor. Como decíamos, 12 de maio empeza ese playoff, primeiro partido en Sevilla e despois outros dous en Burela, o terceiro de ter que disputarse, o segundo pois obrigado en Burela. Bueno, imos falar da Copa agora, Renato. Gran torneo do equipo, nas semifinais desfixastes vos do Esteo 7-0, e bueno, pois despois na final pois gañara todo un equipo de primeira división, ainda que bueno, este ano pois non conseguiron manter a categoría, non deixa de ser un equipo que compiteu en primeira división. 4-3 para vos nun partido moi emocionante. Bueno, como senta este título? Como ves? Como un alivio? Como unha alegría? Que che parece? Unha alegría, é o primer título da Copa Xunta que ganamos, e bueno, pois todos moi contentos e felices de poder escribir unha historia aquí, de ganar a primeira Copa Xunta. Creo que eran 5 finales, non? Que se disputaron o Burela, 5 finales que disputou o Burela, non foi capaz de conseguir, non? Ninguna. Tiñedes unha espiña clavada aí, non? Pois agora xa está quitada. Bueno, como foi esa final contra o Santiago? Unha final na que, sobre todo, chama a atención o ben que remontastes, empezastes perdendo, eles empezan 0-1, pero remontades enseguida e ademais pois non é que deixades a final sentenciada, pero chegades ao descanso con unha boa vantaxe, non? Si, fixamos, se pode dicir, o noso traballo na primeira parte, e foi aproveitar as que tuvemos e metímolas para dentro, e bueno, a segunda parte xa tocou nos sufrir un pouco máis, pero bueno, tamén tuvemos ocasións que non, desta vez xa non os metimos. Sí, porque eles xogan toda a segunda parte con porteiro e xogador xa, non? Desde o principio, intentando, bueno, pois reducir diferencias, e supoño que hai moito desgaste, non? Moito... Sí, o equipo estaba bastante cansado xa de toda a semana, e bueno, pois deuse que aguantamos ben o reón final e pudemos ganar a Copa. Que foi o que máis te gustou un pouco do equipo? Pois non sei dicirche agora. Seriedade, sobre todo, non? Demostrou moita seriedade. O de sempre, o comprometido que estamos e defensa, vamos mellorando cada vez máis en ataque, vamos tendo máis gol e bueno, cada día vamos mellorando máis. Bueno, un impulso ademais, non? Para o que queda de tempada, non? Esta victoria, este triunfo. Si, eu penso que a nivel anímico pois vai nos dar un empuxón moi forte. Bueno, agora unha semaniña de descanso ata o 12 de maio. Imagino que non sei se o vedes ben ese descanso ou casi xa tiñades ganas de empezar esta semana. Bueno, eu por mí non. Eu teño familia aquí, pero polos que viven fora, pois vai vir ben ver un pouco a familia e volver cas pilas cargadas. Bueno, chega ben o equipo ao playoff. Único lunar quizás esa derrota precisamente contra o Betis, pero os últimos meses do equipo foron moi bons, non? Mera, está nos metendo moito traballo, así que temos que chegar ben, sí ou sí. Bueno, Renato, pois seguiremos falando. Oxalá que se dé ben ese primeiro pasiño, que será o 12 de maio contra o Betis, e que podamos celebrar un ascenso. Ojalá. E xa, pois, celebrar unha tempada única con Copa Galicia, con ascenso, que xa que podamos contalo aquí en Xogo Bonito. Un placer, Renato. Gracias. Bueno, pois destacar tamén relacionados coa Copa Galicia, a boa activación depois do infantil na minicopa. Os bureleses chegaron á final, perderon nesa final contra o cadro anfitrión, o Parrulo, despois de gañar o Esteo en semifinales. Imos falar agora da canteira, dos resultados da base, e despois falaremos dese partido do Jimber Roldán
Pescado Rubén, que perdeu o equipo feminino. Como dicíamos tamén na introducción, outra boa nova, o Xuvenil A do Pescado Rubén proclamouse campeón da división de honra, desfíxose do Noia 11-1, e conseguiu ese título. É o segundo título consecutivo para os de Cristian Fustes, que, bueno, pues que demostraron unha vez máis que son unha quinta, unha xeración magnífica, ademais podendo pois dedicarlle o título pois, a un compañeiro como Cristian Rivas, como o Pitero, que estaba lesionado. Bueno, pois a seguir ese Xuvenil A, que agora pois intentará demostrar a súa valía pois, no campeonato de España nesa fase final. O filial femenino caeu por 5-2 na Pastoriza, o Xuvenil B volveu cos 3 puntos da pista do Prolesport, 2-13. En cadetes o partido contra o Club de Mar foi adiado, mentres que o B cedeu na casa contra o Teio de Rei. O infantil de Liga Galega pois tumbou ao Lumieira por 4-2. Conclueu a xornada pois o Alevín A, que perdeu en Guitiriz. Como dicíamos, pois ese partido da primeira división masculina, o Jimber Roland pois o Jimber Roland gañou por 4-1 ao Pescado Rubén. O gol de Bea Mateos das visitantes. Miriam en 2 ocasións, Maite Mateo e Vanessa marcaron os goles das xogadoras do equipo murciano. Bueno, unha dura derrota para o equipo femenino, que ve como minguan esas posibilidades de gañar a Liga despois de perder cun rival directo. Son cuartas as de Julio máis Lucas, teñen 60 puntos, mentres que o Roldán ten 61, ten 63 a Universidade de Alicante e tamén ten 63 tantos o líder da Liga, o Atlético Navalcarnero. A distancia pois, non é insalvable, desde logo, pero bueno, sabendo que quedan 4 xornadas para o remate da competición e que os equipos de arriba pois apenas fallan, pois é complicado o panorama do Pescado Rubén feminino de cara a ese obxectivo de gañar o título de Liga. Imos falar agora de baloncesto. En baloncesto xogou varios equipos do Club Baloncesto Burela, e vamos repasar eses resultados e despois falaremos con teremos unha conversa con Margarita Moreira, esa xogadora de Burela que ascendeu co Ensino. En segunda infantil femenina, o Burela 2004, campeón da segunda autonómica, rematou a Liga sen coñecer a derrota, 16 victorias en 16 partidos, despois de superar ao Galén Ensino por 55-72. As rapazas do 2005, o equipo de primeiro ano, saíron victoriosas tamén da cancha do NSN 04 e acaban a Liga pois na zona media. En segunda minibásquet feminino, o Alas de Mariposa gañou a domicilio o Galén Ensino 36-65. Pois nese partido primeiro partido da final de saída da segunda fase provincial da categoría, pois colócase en boa posición pois para rematar a faena no partido de volta. E como decíamos, pois unha xogadora de Burela, Marga Moreiras, ascendeu á máxima categoría do básquet español co Durán Maquinaria Ensino Lucense. O cadro dirixido tamén por outro mariñá, por Juan Nécega de Foz, pois plantouse na fase final polo ascenso en Valencia, cunha victoria final contra o Gran Canaria por 65-84, obtivo un posto na categoría de élite do baloncesto feminino español. Falábamos con Marga Moreiras hai uns minutiños e isto nos contaba. Marga Moreiras, benvida a Xogo Bonito, boas tardes. Boas tardes. Bueno, do Club Baloncesto Burela hai apenas un ano, uns meses realmente, a tocar a elite do básquet español coa punta dos dedos. Que tal? Como estás vivindo ese ascenso do Ensino? Pues ha sido un momento de alegría, justo cuando ha pasado, pensé en todos los momentos vividos en Burela, y yo vengo de Burela y soy de Burela y súper agradecida con todos los que me han ayudado y a estar aquí en la Liga Femenina 2, como tú bien dices, en esta élite. Bueno, como foi esa fase final en Valencia, ese ascenso gañando ao Gran Canaria? Sí, la verdad es que nos jugábamos el partido, la final contra el Gran Canaria, pero también es verdad que antes disputamos contra el Valencia y contra Patatas y Jolusa de León, que sin ganarles a ellos no podíamos haber disfrutado, y ha sido una final bastante
reñida en el sentido de emociones, pero al fin y al cabo el resultado a nuestro favor y con una gran ventaja, la verdad. Foi unha sorpresa para vos conseguir o ascenso? En mitad ha sido una sorpresa, pero íbamos con muchísimas ganas. Sabíamos que iban equipos muy buenos y estábamos al 50-50, la verdad. Preguntábache eso porque, bueno, fixestes unha remontada tremenda, non? De empezar con moitas dudas, creo que foran 2 derrotas nos 5 primeiros partidos, e despois fostes con moita diferencia o mellor equipo da segunda volta, non? Creo que non perdíades un partido desde 9 de diciembre, me parece. Sí, llevábamos 14 victorias consecutivas, íbamos con una buena racha, como el Valencia, que también llevaba 15 o 16 victorias consecutivas, y nada, sí, la verdad es que desde, bueno, como puede ser 2018, quien diga, llevamos victorias consecutivas. ¿Dónde estivo un pouco a clave? En que destaca este Ensino para conseguir ese objetivo? En nuestros refuerzos interiores, sobre todo, y sobre todo en eso, en los nuevos fichajes. Bueno, imagino que o bloque tamén importante, non? O vestiario, como viviche desde dentro esa experiencia de competir no Ensino? Yo desde dentro lo he vivido, sabía que estaba en una categoría mayor y quería aprender, pasarlo bien sobre todo, y nada, y hacer compañeras, y lo que he conseguido es hacer amigas y aprender de ellas un montón. Supoño que sobre todo é un aprendizaxe moi importante, non? Quizá non tuveche tantos minutos ao mellor como se podía esperar, tamén o salto de categoría era moi grande, pero desde logo hai que sirve moito para aprender, non? Rabuñar minutos na rotación contra estas xugadoras, non? Con estas compañeiras. Sí, la verdad que al fichar unas jugadoras estupendas, pues mis minutos fueron bajando, pero nunca me sacó la sonrisa de la cara, y estar disfrutando una competición que no me la esperaba, pues me sirvió de mucho, y sí, aprendí muchísimo. Bueno, que balance faz deste ano? Sobre todo, pues, deso, non? Do positivo que foi pues, participar nunha liga tan competitiva, e además nun equipo competitivo, e de chegar á primeira división. Sí, cierto, hubo algunos momentos de depresión. Claro está que me gusta jugar, que quiero darlo todo, pero tener al lado compañeras como Raquel Asensio, que te diga que claro que eres importante, que es una de las mejores jugadoras a nivel de España, Arantxa Nova, Alicia Villegas, Sara Cuiña, y todas ellas tenerlas y que sean tu apoyo y te digan que tires para adelante, que lo estás haciendo bien y que eres imprescindible para el equipo, pues claro que te ayuda, y este año ha sido positivo para mí en tanto personal como persona y como deportista. E bueno, además un ano maravilloso para o básquet lucense, non? Con ese ascenso do Breogán e tamén do Ensino, non? Que bonita vai estar a próxima temporada en Lugo. Sí, es lo bonito, tendremos baloncesto profesional cerquita, y eso es lo que podemos sacar positivo. Bueno, Marco, pues moitas gracias por atendernos, noraboa por ese ascenso, e bueno, a seguir dando moito que falar nas pistas. Seguiremosche a pista. Muchas gracias a ti, Ramón. Pois despois de falar de básquet e de fútbol sala, imos falar agora de fútbol. Comezamos polos resultados do Porto de Burela, e despois falamos dese ascenso da SD cos nosos convidados. O Porto de Burela xuvenil pois vai loitar finalmente polo ascenso á Liga Galega,
clasificouse para a segunda rolta da competición, perdeu en Ribadeo 3-0 esta pasada fin de semana, pero valeulle co tropezo do Milagrosa. O infantil perdeu tamén en Ribadeo 4-1, e así que queda pois xa lonxe das primeiras prazas. O Benxamín A, que tamén está xogando pois ese campeonato provincial, gañou ao Ferroviaria 6-0, xa é campeón provincial, ten billete para esa fase galega, e o Prebenxamín A gañou tamén ao Milagrosa 7-4 e defenderá o primeiro posto do grupo na última xornada contra o Lugo, ao que aventaxa pois en 3 puntos. Nas previas da Copa houve 2 partidos, o Levín A gañou ao Polvorín A 4-1 e o B perdeu co Milagrosa C. Imos falar agora dese ascenso. Bueno, pois o partido que lle valeu ese billete para a primeira autonómica ao Burela 4-0 contra o Aurol, os goles de Javi Celes, de Marcos, de Joao e dun xogador do cadro visitante en propia porta. Bueno, pois un ano tardou o Burela en volver á primeira autonómica, además como campeón do Grupo Norte, con el pois ascenderá o Pol. Bueno, Marcos Jairo, noraboa primeiro por ese ascenso, por ese título. Un pouco fago a mesma pregunta que Renato. Que sentistes cando conseguistes? Mais alivio, máis alegría? Como vedes? Alivio. Eu creo que desde que perdimos a categoría era o objetivo principal. Após que seguimos, após que viñaron. Non sei que opina Marcos. Creo que tamén. Alivio. Ademais, Marcos, bueno, un xogador que estivo en categorías máis altas co Burela, non recordo se en terceira, desde logo en preferente, non sei se en terceira estiveras co Burela. No, en terceira entrenaba con eles, pero non cheguei a xogar e depois foi todo preferente. En preferente moitos anos. Bueno, pois imagino que un reto, non? Para un xogador que, bueno, pois que viveu épocas moi boas no Burela, pois reflotar un poquinho o equipo a esa primeira autonómica, non? Sí, a verdade é que sí, porque por lo menos estar en primeira autonómica, eu creo que, bueno, de cara aos rapaces que veñen por atrás, pois eu creo que é unha categoría que é o mínimo que se pode exigir, pois para que despois algún si despunta, pega o salto sin ter tanta, que non sería tan brusco. Falabas, Jairo, de que sentiche alivio, que, bueno, costou moito, non? Estaba repasando 67 puntos nunha liga de 15 equipos con 30 partidos, son moitos. 70 finalmente. 70 foron 70. Bueno, complicado, non? Pole e Folgueiro non deron o brazo a torcer. Sí, a ver, estuvo moi igualada hasta o final, porque había 6 equipos que competíamos moi ben, uns ganábanse outros, houve empates por medio, e ao fin e ao cabo, pois, chegamos aí ás últimas jornadas que tuvamos 2 enfrentamentos directos contra Guitiriza e Lourenzá, que por circunstancias non sacamos adiante, e foi o que fixo que se nos igualara máis a cousa a nós, que éramos que tínhamos o posto de privilexio. E a partir de aí, pois, non podíamos fallar. Por iso que, ao final, tes esa presión un pouco por non fallar, e porque queres recuperar a categoría, que é a mínima que ten que estar a ese de Burela. Bueno, chegabades con, bueno, pues en posición, como dices, vantaxosa, non? A última xornada, viña Aurol, que ademais era un equipo, bueno, unha situación extraña, non? Pecha Cancelas, pero además con moi pouquiños puntos, que foi capaz de sacar, creo que foron 3 puntos en toda a temporada. Ainda así costou un pouquiño na primeira metade, non distes marcado, non? Marcades xusto despois do descanso. Sí, é o Deporte, sí, é o último clasificado, pero bueno, só le faltaba non tratarlo con todo o respeto que se merecía, independentemente do que nos xogábamos. Así o fixemos desde o primeiro momento, antes do partido, durante e incluso despois. No descanso íbamos a ceros, o normal sería ir ganando, pero bueno, había tranquilidade con ese nervio que tens que ter para competir, sobre todo cando son, pois, por metas que tes aí cerquiña. E bueno, non máis empezar a segunda parte, pois xa se puxo o partido de cara. A partir de aí, pois, bueno, o resultado está aí. Foron 4 goles nun tempo, non houve dudas. Bueno, fixastes unha segunda volta, sobre todo extraordinaria. Creo que chegastes a ganar 10 partidos seguidos, unha racha hasta eses, bueno, eses 2 tropezos dos que falaba Jairo. Cal foi un pouquiño o secreto dese de Burela para conseguir o ascenso? Eu creo que a base de non despistarnos nunca, porque tiñamos claro tamén que a finales de novembro tuvamos un baixón e cometimos uns erros nos partidos que non contábamos, tamén houve baixas,
E despois sí que sabíamos que en Navidad tíamos que seguir entrenando para non perder a condición física, que os demás equipos sí que podían baixar aí. Nos, ao fin e ao cabo, entrenamos como un equipo de primeira regional 3 días á semana. E iso notouse moito na segunda volta, porque chegábamos aos últimos minutos moito máis frescos que os demás equipos. Falaba moito deso Abel, non? Desa condición física que tiña, bueno, pues a esperanza de que iba a dar moitos puntos na segunda volta, e así foi, non? E, bueno, respecto ao vestiario, que supoño que tamén é importante para ascender, non? O bloque, xente que xa leva moitos anos no Burela, como a ti, xente veterana, Félix, por exemplo, Ángel, con outra xente máis noviña, fixestes como unha boa mestura, non? Unha mestura así bastante boa. Sí, o futuro está aí, quer dizer, o relevo generacional ten que estar, entonces, bueno, a xente nova, pois agora ten unha oportunidade máis que destacada para chegar ao primeiro equipo, porque canto máis baixas son as categorías, máis sencillo é, menos se nota o cambio. Bueno, a verdade é que nos levamos moi ben todos, tanto de 18 como de 28, como de 30 e poucos, ou de 30 e moitos en algún caso. Bueno, co entrenador, con Chano que nos botou unha mão, con Julio, máis, bueno, pues, todos os que estábamos aí metidos, creo que non me olvido de naide, pois a verdade é que nos levábamos moi ben, entrenábamos a gusto, e viñeron os resultados, con lesións, con todo o que pode haber durante unha temporada. Bueno, falando do vestuario do grupo, como foi esa celebración? Como fixeste algún tipo de aposta, alguna cosa que se... No, porque a aposta tampouco, porque tiñamos claro que o que queríamos, que era ascender, tamén cadraba en domingo, ao final, pois, o non se ve que traballar. Pero bueno, temos aí pendientes cousas. Sí, está no programa, non? Eu creo que foi como empezamos aquí agora. O alivio ese reflejouse tamén na celebración. É dicir, esa tranquilidade de decir, bueno, mira, está o traballo feito, estamos contentos, que duda cabe que se vai a celebrar como se merece. É como se suele facer en Burela. Ben celebrado. Ben celebrado. Entón, bueno, eso, aliviados. Sí. Unha cosa da celebración, vin algunha foto. Quería preguntarche, Jairo, unha cosa que me pareceu curiosa. Porteiro Simón levaba unha camiseta que poñía Jairo 9 moderno. A que se estaba referindo? No, mira, foi unha broma que apareceu Pedro un día. Pedro estudía en Coruña, estábamos no grupo un pouco, saleu a coña co tema de Benzema tamén. Pedro ocorreu-se facer a camiseta ali en Coruña, un venres entrenando, meteu un gol, sacou a camiseta de baixo, e así me fixo moita gracia, parece que ia ser que tiña guardada, e sacou o do ascenso. Bueno, por uns cuantos goles metiche, non? Porque intuo que eso, se fala de Benzema un poquinho pola sequilla, pero uns cuantos goles metiche. Sí, tamén fallei moito, non? Pero bueno, sí, estuvaron bastante repartidos, eu creo, ao fin e ao cabo. Si, hubo momentos, por exemplo, Javi Celes tamén tuvo momentos moi bons na temporada. Sí, Celes tuvo a borracha, eu tuve unhas miñas, Marcos tamén aportou 8 ou 9 goles, non? 7, sí, Moredo outro 7 por aí, Ángel tamén, estuvaron bastante repartidos. Importante tamén eso. Bueno, agora que toca a Copa Diputación, vades disputar o campeonato, digamos, provincial de segunda contra o equipo do Grupo Sur. Como é o tema? Ou non sabedes? A miña opinión é que falábamos antes da canteira, de que está aí. Eles van xogar un playoff de ascenso á Liga Gallega, con lo cual non vamos poder tirar de juveniles, e nós, pois, en función dos estudios, traballo e demás, que iso está sempre presente, pois, competiremos, pois, como de alguna lesión que poida haber, da mellor maneira, pero está claro que tampouco levando o corpo ao límite. Vamos ser os que somos, os juveniles van a estar a outra cousa, e nós, pois, competiremos, pois, para chegar onde poidamos. Claro, o objetivo está cumplido. Exactamente. Bueno, pois noraboa por ese objetivo cumplido, pois seguiremos ao Bural na primeira autonómica, e bueno, pois encantados de tervos aquí, encantados de poder contar un ascenso da SD. Moitas gracias por vir, chicos. Gracias a vos.
pois despois de falar de básquet, de falar de fútbol sala, creo que tivemos un programa completiño hoxe. Ímonos despedir o luns, volvemos no mesmo dial e na mesma hora, ás 8 da tarde, no 107.7, e aquí estaremos con Xogo Bonito. Eso si, non cambiades de canle, que veñen Pepe Peinó cos seus convidados ahora en Parolando. Ata luns. Radio A Burela, 107.7 FM.